se non suena o teléfono. Outro día tocaste o nome, era ali. Que sí que van a aprender a parar. Chamoume para ver onde era tal. Que ni non hai por detrás, pero iba por allá. Claro, porque a entrada está por detrás. Está por detrás. Por onde entramos, non? Llevo entre media para que non chegan. Bueno, Estaban as chicas dentro. pero dixille, non estamos, cali non vai Non nada. sabe, pero iba a buscarte a ti. Sí, pero... Pero bueno, non foi difícil. No. Que que? Ya se respira. Me calo. Bueno, pero claro, estirei. E agora respiro, non por aquí. Non, eu tamén vou, eu tamén. Xa. Sí, é verdade. Carmen non vemos. Non meto. Xa lle chamei a Pili, xa lle mandei a Pili. Xa, manda xa. Que pasou? Vai todo un pouco. Eu soñei por unha bonita. Era só un Te sobre. Vamos uns 15 días no edificio sin telefonía, porque non había que hacer 15 días. Bueno, pues vamos a dar inicio ao pleno ordinario correspondente a este mes de agosto cos seguintes puntos da orden do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 3 de xuño de 2026. Non sei se hai unha observación que formular o contido da acta. Vamos por unanimidade. E pasamos entón ao punto número 2, que é expediente 19/2026, aprobación se procede da conta xeral do orzamento correspondente ao exercicio 2025. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do 28 de maio do 26 que di: para cumprir co que dispón o artigo 213 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, logo de examinar a documentación correspondente a este asunto e confrontar a conta xeral co orzamento ao que esta se refire, os acordos de modificación de estado de gastos, coa liquidación do orzamento, coas órdenes de pagamento de ingresos que cos seus justificantes constan na contabilidade municipal e coa acta da que o referida a fin do exercicio económico da conta, a Comisión Especial de Contas en exercicio das atribucións que a legislación sobre o réxime local atribuye na materia, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e BNG que reservan o seu voto para pleno, acorda suscribir este informe, entendendo procedente a súa aprobación da conta citada, por o que pre exposición ao público o pleno acordará o que estime procedente. Foi sometida a información pública, non houve reclamacións. De acordo, intervencións, por favor. Eu abstenime a votación. Parte a favor. 7 a favor. 7 e 3 abstencións. Bien, bueno, antes de pasar ao terceiro dos puntos, que é o control e fiscalización dos órganos de goberno, non sei se hai unha moción urxente por parte do grupo, non hai. Bueno, pois sí que por parte da alcaldía vamos a presentar unha moción urxente que vos pasamos a explicar tanto o motivo da urgencia como, bueno, toda a tramitación que hai que facer para todo este asunto que vamos a ter que realizar unha vez que está rematado o proxecto Aldealís, sabedes que é o proxecto Aldealís, a rede de calor de Infesta, non? Entón presentamos esta moción urxente que se trata dunha adenda na que temos que modificar o convenio inicial que tiñamos entre Agader e o noso Concello para o mantemento da rede de calor de biomasa da aldea de Infesta, que efectuamos no marco do proxecto POCTEC Aldealís. O convenio foi aprobado pola Xunta de Goberno o día 15 de setembro de 2025 e ratificado polo Pleno o 31 de outubro de 2025.
A urxencia ven motivada porque no mes de setembro está prevista a recepción por parte do noso Concello da rede de calor. Entonces é necesario modificar o convenio inicial, que non estaba prevista esa entrega ao Concello. No día de hoxe, precisamente, recibimos a modificación do convenio que hai que facer, e iso é o motivo polo que non se puido dictaminar na comisión informativa, nin se levou a convocatoria, nin se incluiu na convocatoria do pleno, na orden do día do pleno de hoxe. Entón, o primeiro é recoñecer a urxencia do asunto para incluílo como punto da orden do día, como moción urxente. Entón, bueno, votos a favor da inclusión, votos en contra. Eu, personalmente, porque non sei, é que realmente non sei que vai cambiar con este convenio. Ahora vos explicamos, Ahora vos explicamos. Abstenme. Eu tamén me absteño porque tampouco sei moi ben como vai o tema. Bueno, pois unha vez aprobada a urxencia do asunto, pasamos a tratar o tema da propia moción. Di que o secretario Paulino sí que xa nos pode ir explicando un pouco con máis detalle un pouco todo este proceso, que xa levamos varios meses na comisión de seguimiento que temos constituído entre a GADER e nós, o Concello, a comisión de seguimiento do proxecto Aldealís. Bueno, por nesta comisión de seguimiento, nas últimas reunións, tivemos a última fai uns días, o 30 de xullo, xa fomos tratando o tema de como se vai facer o traspaso da rede de calor. É un tema complexo xurídicamente e administrativamente. Bueno, aí os servicios xurídicos, tanto da GADER como de aquí do propio Concello, están traballando intensamente, bastante, tamén apoiados pola Deputación, porque, como digo, é un tema que xurídicamente é algo complexo. Entonces, bueno, pasamos a señalar un pouco o que é o relatorio, si eso, bueno, comentando, ou case mellor que o vayas explicando tú. Porque aquí hai como varias fases, non? Hai unha primeira fase donde a rede de calor, nun principio estaba previsto que a rede de calor fora asumido polo Concello, pero non como titular da instalación, sino que a Xunta fixera unha especie de traspaso de cesión de uso da rede de calor, sendo a Xunta a titular, porque hasta pasados 5 anos non se podía traspasar. Sabedes que a idea final é que a gestión desta rede de calor a leve a cooperativa que está constituída polos veciños de Infesta, Bioinfesta, que é a cooperativa que teñen constituído para a gestión desta rede de calor. Entón, nun principio, pensábase esa era a idea. Unha vez analizados todos os inconvenientes que había, tanto para que a Xunta seguira sendo a titular, como para despois darlle a concesión á cooperativa, bueno, pois viuse outra solución, que eu creo que é a máis acorde con todo o proceso e a realidade do tema. Bueno, é un pouco que vos vai explicar Paulino, porque aí hai varias cousas. Primeiro, a titularidade. E a modificación do convenio fundamentalmente é no que se basa a titularidade da instalación. A adenda vai precisamente dirigido hacia eso. Non vou entrar en discusións que tivemos xurídicas sobre se é un ben patrimonial, se é un ben demanial, se hai que facer concesión, se hai que aplicar deso. Non vou explicar eso. Simplemente, facer un pouco un resumo. O día 18 de setembro do 2025, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrei asinaron un convenio que tiña por obxecto establecer as condicións polas que se rexerá o mantemento da infraestructura denominada Rede de Calor de Biomasa de Infesta, construída no marco do proxecto POCTEC Aldea Lis, Programa de Cooperación Transfronterizo POCTEC 21-27. Dita infraestructura consiste na instalación dunha caldeira de biomasa para o servicio de calefacción a 33 vivendas particulares na aldea Modelo de Infesta, no Concello de Monterrei. En dito convenio establecíase a finalidade e condición de uso dedicado exclusivamente á suministración térmica mediante biomasa aos veciños adheridos ao proxecto
e organizados en cooperativas sen ánimo de lucro conforme ao estipulado no proxecto. Establecíase, ademais, que o uso deberá respetar os principios de interés xeral, utilidade pública, eficiencia enerxética e cohesión social. A través desta modificación preténdese que o Concello asuma a titularidade da infraestructura no marco previsto no Real Decreto 246/2092, polo que unha vez que se formalice a acta de entrega destas obras da precitada infraestructura. O convenio firmouse e ora a discusión, isto non vai figurar, pero simplemente a discusión que había era se a Xunta iba a considerar a caldeira un bien de dominio público ou un bien patrimonial. Patrimonio da Xunta dixo que tiña que ser bien de dominio público e o Concello tamén dixemos que tiña que ser de dominio público. A dúda estaba en que se o ben de dominio público ten que estar afecto a un servizo público, pero claro, tamén non é, en este caso non é un servizo público, porque iso é únicamente privativo para os veciños. Que pasa? Aí é onde entra o tema da singularidade do proxecto, que isto é un proxecto singular europeo no que se fala no tema no proxecto de Adis Programa POPTEC 21-27. Entonces, o que se pretende, e unha das finalidades, é o asentamento de población no medio rural. A actuación desarrollada en Infesta presenta unhas características positivas que, a diferencia da infraestructura enerxética convencional, que deben de ser consideradas ao definir o modelo de xestión. En primer lugar, a Rede Calor constituye unha actuación piloto financiada mediante un programa europeo de cooperación territorial e diseñada especificamente para un único núcleo rural. A infraestructura non está destinada á súa explotación comercial en réxime de mercado, sino a atender necesidades enerxéticas dun conxunto determinado de vivendas beneficiarias do proxecto. En segundo lugar, a creación da cooperativa Bioinfesta non responde a unha iniciativa empresarial independiente surtida con posterioridade á execución da obra, sino que constituye un elemento funcional directamente vinculado aos obxectivos perseguidos polo proxecto de Aldealis. A cooperativa está integrada polos propios usuarios da red, que reúnen simultaneamente a condición de beneficiarios finales, consumidores de enerxía suministrada e participantes nun sistema de gobernanza da infraestructura. Este modelo resulta plenamente coherente co concepto da comunidade enerxética renovables promovidos pola Unión Europea ao favorecer a participación local, a xestión democrática e a obtención de beneficios colectivos da comunidade. En consecuencia, Bioinfesta non pode ser considerada exclusivamente como un operador económico interesado na explotación da infraestructura pública, sino como un instrumento de gobernanza comunitario diseñado para asegurar a continuidade do proxecto europeo unha vez finalizada a execución. Ben, o que se pretende a vista da cooperativa Bioinfesta constituye un modelo máis adecuado para garantir a consecución dos obxectivos perseguidos no proxecto de Aldealis, asegurando a sostenibilidade técnica, económica, ambiental e social da infraestructura. A singularidade da actuación, a participación directa dos beneficiarios, a alineación cun modelo europeo de comunidades enerxéticas renovables, a finalidade pública da inversión, esa é unha das circunstancias fundamentales, porque non é un bien de servizo público, é de uso público. E por iso sí que cabe a consideración de ben de dominio público. Porque entra o Ayuntamento de Monterrey na ESA? Entra porque o suelo comprouno onde se asenta a infraestructura e titularidade municipal, que esa é a razón fundamental. Entonces, a finalidade pública da inversión xustifica que o Concello de Monterrey valore a utilización de formas xurídicas que permita manter dito modelo de gobernanza comunitario, sempre con respecto á normativa patrimonial do réxime local, a contratación pública e as obrigacións derivadas da financiación europea. Neste aspecto temos que ter presente a Lei de Patrimonio, que establece que deberíamos sacar, ao ser un bien de dominio público, teríamos que utilizar o sistema de concesión, e habría que facer un proceso de licitación. Pero como é un proxecto singular
É o mesmo artículo, creo, o 191, me parece, da Lei de Patrimonio, considera que é un proxecto singular, permítenos aplicar o artículo 137, cuarto C, que dice, vamos a ver, que permite formas de tal, se podrá acordar la adjudicación directa en los siguientes supuestos. Apartado C, cuando el inmueble resulte necesario para dar cumplimiento a una función de servicio público o a la realización de un fin de interés general por personas distintas a las previstas en los apartados A y B, que si este se refiere a cuando se adquiera por otra administración pública o cualquier persona jurídica de derecho público o privada pertenecientes al sector público, o cuando el adquirente sea una entidad sin ánimo de lucro declarada de utilidad pública o iglesia, confesión o comunidad religiosa. Aquí vamos a aplicar o artículo 137, 4C, que podemos adjudicar directamente a Bioinfesta unha concesión. Ben, entonces houve que, unha vez que se aclarou nas comisións, aclarouse que era un ben de dominio público, o Ayuntamento de Monterrey era o propietario do suelo, que a Xunta é propietaria da caldeira, cédenola a nos, ten que facer unha acta de entrega e nós temos que pasarla a Bioinfesta, que son os veciños, a través dunha concesión directa. Non vamos a ter máis complicacións. Iso tamén requere unha serie de complicacións, porque hai que facer uns programas, hai que facer un programa de mantenimento, hai que facer un programa de obrigas, hai que facer unha serie de tal, que é un traballo fora do normal. Eso é moi complicado. Vamos, porque eu creo que ahora mismo as explicacións que nos está dando van sendo máis ou menos xurídicas, por que se pode pasar ao Concello. Pero ainda non temos ninguna explicación por que o Concello o quere coller, ou por que o Concello o ten que coller. Porque o Concello ten que collerlo. Ten que collerlo porque se está, o Concello é o propietario do terreno onde se colocou. O Concello ten que coller. Vale, se era propietario cando se firmou o anterior convenio. Sí. Era o mismo propietario. O terreno era Concello. Do terreno sí, pero non queda, non estaba claro que nos tiñamos que collerlo. Sí, non estaba claro, daquela non estaba claro. E por eso con Agadir se firmou, ou con os exames se firmou un convenio onde eles iban a facer cargo desa infraestructura durante 5 anos e a partir dos 5 anos iba a pasar a cooperativa que iba a hacer que se fixera cargo que tiña que facer outra vez. Non. Por os 5 anos non se sabía se era Agadir ou era o Concello, Como non se sabía? Vamos a ver. Non se sabía. Había un convenio firmado con esta sociedade e que aos 5 anos eu iba a traspasar a cooperativa. No, que a partir dos 5 anos que no plazo de 5 anos tiña que ser de titularidade pública. Tiña que ser de titularidade pública. Pero non sabemos se era o Concello. Pero non sabíamos se era o Concello ou Agadir. Iba a ser deles, non iba a ser noso. O sea, firmase un convenio que se van a encargar de 5 anos e agora vamos palmar nós cos gastos e as obras que hacen. Gastos a obras? Que gastos a obras? Vamos a ver, que vai pasar cando se estropee a... No, pero tranquilo, tranquilo. Neste caso vai ser Bioinfesta. Hasta 5 anos. Non é así, non é así, me estás entendendo mal o tema, non é así. Non é así. Ahora vou a ler, isto foi unha explicación que vos dou dun tema e tal, e agora vou a ler a adenda. A adenda que isto é o que hai que ler. Reunidos, expoño, primeiro, o 18 de setembro do 2025, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrey asinaron un convenio que se regulan as condicións de mantemento da rede de calor de biomasa da aldea de Infesta, executada no marco proxecto POTEC Aldealisa. O 15 de junio do 26, a Comisión de Seguimento do Convenio reuniuse para propoñer a aprobación dun acordo polo que se establece un mecanismo de entregar a rede de calor ao Concello de Monterrey e que para poñer en marcha a comunidade enerxética, acordando que unha vez que a Axencia de Desenvolvemento Rural recepcione as obras da rede de calor de conformidade co artigo 4 do Real Decreto 246/92, o Concello de Monterrey debe asumir a obriga de explotación e mantemento e conservación da infraestructura, resultando necesario definir o modelo de xestión
que garanta a súa posta en funcionamento, a sustentabilidade do investimento e a consecución dos obxectivos do proxecto, constatándose o modelo máis axeitado para garantir a sustentabilidade da actuación é aquel no que o Concello de Monterrei asuma a titularidade e responsabilidade de infraestructura. A xestión ordinaria corresponde á cooperativa Bioinfesta integrada polos propios beneficiarios da red e o Concello manteña funcións de control e supervisión propias da titularidade pública. Que ao implantar este novo modelo se adopte a documentación administrativa e xurídica que reúna os aspectos relativos á propiedade, mantenimento e xestión da infraestructura. Co aspecto de cesión a un terceiro do artigo 93 da Lei 33/2003 de 3 de novembro do Patrimonio das Administracións Públicas, concesións de maniales, dispón que o otorgamento da concesión sobre bens de dominio público a efectúese no réxime de concurrencia. Este artículo dispón, ademais, que poderá acordarse o otorgamento directo nos supostos previstos do artigo 137.4 desta lei cando se den circunstancias excepcionales debidamente xustificadas. Que o Concello de Monterrei debe contar cun plan de xestión de infraestructuras no que se defina o calendario de actuacións necesarias para articular a súa xestión, as condicións que garantan os principios de transparencia, concurrencia e control na participación de terceiros, así como as obrigas de xestión xestora en materia de seguimento, información periódica contra as prestacións derivadas da autorización da infraestructura, que se realicen os trámites necesarios para modificar o convenio asinado o 18 do 9 do 25. Que unha vez modificado o convenio se formalice a acta de entrega da rede de calor con caldeira de biomasa do Concello de Monterrei como base ao artigo 4 do Real Decreto 246/92. Quedando condicionada a entrega a que esta comisión aproba o plan de xestión e asegura o mantemento de conservación da rede de calor que debe presentar o Concello. Terceiro, posteriormente a súa terceira sesión, celebrado o 3 de xullo de 2026, a Comisión de Seguimento acordou manter o plan de xestión de mantemento presentado polo Concello de Monterrei, así como a modificación do convenio para adaptar o seu contido ao modelo definitivo de xestión de infraestructura e reforzar as garantías de cumprimento dos obxectivos do proxecto da aldea Lis e das obrigas derivadas do financiamento europeo. Cuarto, o 31 de 7 de 26, a directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, con máis os acordos da Comisión de Seguimento, asinou a memoria justificativa das necesidades de modificar o convenio asinado o 18 de 9 de 25. Tendo en conta anterior, ambas partes acordan asinar a adenda que ten por obxecto modificar o convenio asinado o 18 de 9 de 25 nos seguintes términos. Primeiro, modificar o antecedente cuarto, que queda redactado como segue: que a titularidade da infraestructura constituída corresponde temporalmente á Axencia de Desenvolvemento Rural que velará por o cumprimento dos obxectivos do proxecto e da súa conservación ata o momento de entrega consoante o previsto do Real Decreto 246/92 de 30 de xunio, momento que a titularidade pasará a ser exercida polo Concello. Segundo, modificar a cláusula segundo que queda redactada como segue. Segunda, a propiedade. A titularidade da infraestructura que foi financiada no marco POCTEC corresponde ao Concello de Monterrei consoante o previsto do Real Decreto 246/92 de 30 de xulio, por lo que se regulan determinadas concesións de execución de obras públicas en réxime de cooperación coas corporacións locales ou outros entes de dereito público. Dita titularidade será efectiva no momento que se formaliza a acta de entrega prevista no citado Decreto 246/92, e todo isto sen perxuízo das facultades de supervisión, seguimento e inspección que poidan corresponder a GADER como obrigas derivadas do Regulamento do 2021/1058 e as bases de POCTEC. A formalización da acta de entrega queda condicionada a que a Comisión de Seguimento aprobe o plan de xestión previsto no apartado E da cláusula quinta deste convenio. O Concello de Monterrei asume o mantemento de infraestructuras conforme as condicións estipuladas no convenio. Terceiro, modificar a cláusula quinta que queda redactada como sigue. Quintas, obrigas do Concello de Monterrei. A. Levará a cabo o mantemento ordinario, vigilancia e operación funcional da rede de calor. Garantirá o cumprimento do período de durabilidade de 5 anos desde o pago final do proxecto da conformidade o establecido no Regulamento 2021/1058 e as bases POCTEC. Evitará a obtención de ingresos indebidos no caso de que os ingresos superen os custos operativos, debendo establecer un mecanismo de reinversión social. D.
deberá facilitar o acceso ás instalacións a persoal técnico designado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural para a realización de auditorías e inspeccións. Comprometese a garantir a transparencia e a concurrencia en cualquier procedimento que permita a participación de terceiro na xestión. En concreto, asumirá a obriga de recabar 3 ofertas e adxudicar ou subcontratar a empresa máis ventaxosa, a necesidade de que as posibles subcontratas sexan autorizadas pola Comisión de Seguimento do Convenio e que asuman tamén a obriga de recabar 3 ofertas e adxudicar as empresas máis ventaxosas. Outras medidas de natureza análoga que se poden establecer. F. Deberá presentar un plazo que determina a Comisión de Seguimento o plan de xestión de mantemento da central de calor que debe incluir un cronograma de todos os trámites para realizar o Concello que permita a xestión ou participación de entidade responsable na explotación, mantemento e xestión da rede de calor. As condicións que obliguen a entidade responsable de xestión garantir a transparencia e concurrencia en cualquier procedimento que permita a participación de terceiro na xestión, tales como a obriga de recabar 3 ofertas e adxudicar a subcontrata a empresa máis ventaxosa ou outras medidas de natureza análoga que se poden establecer. A obriga da entidade responsable de xestión de emitir un informe semestral sobre o estado e o uso da rede de calor. As contraprestacións que se exixirán á entidade responsable da xestión como contrapartida, uso privativo ou aproveitamento especial de dominio público. Comprometese a garantir todas as actuacións relacionadas coa central de calor cumpla coa normativa vixente en materia ambiental, laboral, seguridade e saúde laboral, así como cualquier outra disposición legal aplicable. Deberá solicitar a obtención de autorización expresa da Comisión de Seguimento para cualquier modificación sustancial do plan de xestión e mantemento ou para a formalización de contratos con terceiros. Realizará un seguimento periódico das actividades desenvolvidas pola entidade xestora da rede de calor e emitirá informes semestrais sobre o estado e uso da rede de calor que justifiquen o cumprimento das obrigas que asuma o Concello en virtud deste convenio. Esta é a adenda que modificamos o convenio. Bien. Bueno, entonces o primer paso é ese, non? A modificación do convenio. A modificación do convenio. O cronograma xa o teño aquí. Acta de entrega. Espera. Teño o cronograma teño aquí. Vamos a ver, primeiro, aprobación polo Pleno do Concello de Monterrei, o día de hoxe, a adenda do convenio ca Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrei para o mantemento da rede de calor de Infesta. Segundo, no mes de setembro, firma do convenio modificado. Terceiro, mes de setembro e posterior a firma do convenio modificado, facer acta de recepción e entrega. Acto seguido, iniciar a inscripción no rexistro da propiedade. E aquí hai unha nota que poñeu, tamén hai que mirar se hai que levar a documento notarial para a inscripción da acta de entrega. Os da Xunta dicen que non, a asesoría xurídica da Diputación dice que sí. Eu nin digo nin que sí nin que non, non entendo, non o sei. Cuarto, no mes de setembro, unha vez que teñamos iso, ao mesmo tempo, iniciar a redacción do pliego de prescripcións administrativas e técnicas para a concesión á cooperativa de Infesta para a xestión da rede de calor. A través, vais a facer a adjudicación, que terá que facer ao pleno, en base ao artículo 137.4c da Lei de Patrimonio. Quinto, a finales do mes de outubro, ou ben, no mes de novembro, facer a adxudicación directa da concesión á cooperativa de Infesta sempre que se exerice a inscripción da acta de entrega no rexistro. Porque eu non sei se no rexistro, como non... Esta é a primeira vez na miña vida que fixe unha cousa destas, non sei. Tampouco teño as miñas dúdas, o sea, se fora unha cousa na que houbera traballado moitas veces, pero non. Este é único e todo tal. Entendo as dúdas. Sí, dime, as dúdas entendas. Entendas perfectamente, eu entendas por Castiño tamén as teño. Pero por experiencia, o punto limpio de Cualedro non se iba a costar nada. Ahora costanos o 50% dos gastos que teño. Digo, desde o primer momento, ese punto limpio non nos iba a costar nada, según palabras súas. Ahora costa o 50%, onde sacas tú eso de que costa o 50%? Do convenio que se firmou
vai proporcional á poboación. A nosa poboación é o doble prácticamente da que ten Tralmiras e Coalegre. Esa, se non se acorda, que yo digo o secretario, o convenio que se firmou... Faz unhas contas, Javier. Aparte que non sabes que o punto limpio de mar vamos a ceder agora a Diputación e vai ser a Diputación a que nos vai gestionar o punto limpio. E vai ser gestionado en colaboración co que temos aquí en Berín. Hasta ahora mismo, a acta que se firmou, o acuerdo que se firmou, entre os tres concellos... Pero estou dicindo que estás confundido porque agora vai haber unha cesión... Confundireme máis adiante, de momento non digas ainda que... Ainda non pagamos nada por o punto limpio de... Ainda non pagamos nada por o punto limpio. O que se aprobou neste pleno era precisamente eso. Entonces, o acordo que habíamos firmado con Agadero, como se chame, o fin era o mismo. O resultado iba a ser o mismo e ahora de golpe cambian. Só cambia a titularidade, porque o que era o mantemento e a conservación e todo, xa o tiñamos que facer nós nestes 5 anos. O que era o mantenimiento e a gestión da rede de calor durante estes 5 anos, xa o tiñamos que facer nós, por o convenio, aunque a titularidade fora da Xunta de Galicia. Agora a titularidade é nosa. E que a duda... Entonces, por que é un dos artículos que se cambian? Un dos que se cambia é ese. Porque precisamente a titularidade que estaba previsto que fora da Xunta de Galicia, agora pasa a ser do Concello. Pero xa nos primeiros 5 anos, o Concello, porque non lle podíamos dar directamente á cooperativa, tiñamos que gestionar nós, e tiñamos nós que asumir o mantenimiento e a gestión deso, aunque o íbamos facer indirectamente ca cooperativa, con Bioinfesta. Vale, ten unha solución que esa, en definitiva, quen vai gestionar eso van ser os veciños de Infesta e os veciños que están implicados na rede calor. Que pasa? Que se busca esta solución, neste período de 5 anos. Durante 5 anos ten que estar... Ahora, ao pasar os 5 anos, pois seguramente, non sabemos o que vai pasar, pero seguramente yo pasamos a Bioinfesta. E será Bioinfesta os titulares do que é a instalación. E que entonces a lógica de facer o convenio que había. E que sigo sin entender por que hai que firmar un convenio novo. Estou dicindo por a titularidade do bien. Houve problemas, vamos a ver, cando se firmou este convenio, fíxose moi precipitadamente, porque unha das cousas que non se iba a saber era, eu sempre pensei que iso iba a ser un bien patrimonial. Bien patrimonial non ten... O réxime xurídico é moito máis sinxelo con ben de dominio público, non cabe lugar a dudas. E ese era o tema. Os técnicos da Xunta, e eu tamén despois xa, dixemos, isto bien patrimonial non ten nada, ten ben de dominio público, porque houve a discusión, é que non está feito ao servicio público, pero está feito a un uso público, e a lei establece tamén uso público. Entón, é o que tal. Entonces, ese é o problema, e aí foi onde surgiu, claro, hai que cambiar, adaptar ese tema. Limia, como vai a salir? Non xo sei. Non xo sei, coño, non o sei. Eu non vou a dicir o contrario, porque é que non... Se tuvera experiencia neste tema, sí, sabría, pero non. Os da Xunta tampouco saben. É un proxecto singular, é o primeiro da Unión Europea. O sea, facemos ya uns paisanos para que teñen agua quente e tal, que tampouco ten moita razón de... Para calefacción. Para calefacción. Tampouco ten moita razón, pero na Unión Europea acordouse esta idea algún fenómeno, ou, non sei, porque isto depende de Portugal, non? Pertenecemos á comisión esa de... Sí, non, estamos nun contexto onde hai... Do convenio esa. E acordouse ya un de montar, porque en Portugal hai outros proxectos distintos, pero singulares, que tamén reúnen esas condicións, e en Bruselas acordaron financiar esas cousas. Bueno, pois, como vai a surgir? Non o sei. Eu non estou valorando o proxecto. Eu creo que nesto, no tema das comunidades energéticas é un tema moi novedoso. Eu creo que ademais deste, non solamente vai haber auga quente para calefacción, sino que nun futuro tamén habrá auga quente nas viviendas, que son un pouco o objetivo que se persigue, non? Que as casas teñan, pois eso, agua quente, non? Porque facer unha rede de calor para solamente os meses de inverno, pois sí que a verdad que non ten moito, bueno, ten sentido en parte, non? Pero bueno, eu creo que este proxecto vai a seguir incrementándose con esas outras oportunidades, non? E en definitiva é un pouco
o éxito do proxecto, que é un proxecto moi novedoso, É singular, é singular, estamos... tampouco hai unha... que vai a ser un éxito, dime, non o sei. Non o sei, non o sei, que vai a ser un fracaso, tampouco sei. Está claro. Tampouco sei. Venga, vamos. Sí. Perdonadme, me vou redactar así un poquinho rara, procurarei manter un poquinho as risas, porque é que isto, se non abaixo a pili, máquina. Bueno, pues venga, vamos a proceder á votación. Procedemos á votación. Votos a favor? 7. Votos en contra? 3. Abstención. Hai unha abstención e veciños en contra. Vale. Bueno, pues entón pasamos xa o último dos puntos en sí a ruegos e preguntas. Alberto, sí. Sí, dúas cuestións. Unha pregunta. En Medeiros, a casita esa dos motores da auga que está na zona da bombeira, eso está funcionando ou está obsoleto? Digo porque, sí, porque pode acceder cualquera, o cuadro Eso non funciona. non funciona. Entonces, Non estamos en plazo, entramos de arreglar. bueno, pues entonces considero de que é un peligro a cualquera que pode acceder aí, porque a porta está aberta, non se pecha, o cuadro eléctrico está sin pechar, e cualquera pode entrar ali, pode caer no burato que onde están os motores da auga. Entonces, solicito que polo menos hasta que supuestamente nun futuro que se vaya a facer eso, moi lejano, que se peche, polo menos que non poida ter acceso a xente. Vale, Vale. perfecto. Sí. Vale, e despois, outra pregunta. Despois de que se finalicen as obras da senda peonil, tense previsto, non sei, igual si está, algunha partida presupuestaria para arranxar a Rúa Concheira? Porque agora ca cantidad de circulación que ten... Dices a senda de Ikea, da travesía da Xunta, sí. Non sei, porque temos tido varias averías neste último mes, e iso é por la circulación que está tendo esa rúa. As tuberías están moi a flor do asfalto, e despois que ten moita circulación, que a calle está se pondo en moi mal estado. Sí, non sei. E pola miña parte nada máis. Vale, tomamos nota, vale. Vale, por parte de veciños. Eu quería solicitar que se puxera unha señal de prohibido vehículos de máis de 1.500 kilos na pista que vai de Villaza hasta Costa Salgueira, porque a xente queixa de que pasan camións, autobuses por aí que non ten habido un accidente de milagro. E onde está o Penedo ese, Sí. que é un pouco peligroso, sobre todo cando hai un autobús de Soditransa que xa máis de un ten visto nun apuro. Solicitar unha señal que se proíba. É por as pistas de concentración. Por as pistas de concentración parece que vixo vir e vou cos casa e Non só nas pistas de concentración. Sí, solo nas pistas de E despois tamén andamos plantando ali unhas viñas en Flariz, estropearonse unhas pistas nas laterales, cando non veron desmontando o monte, entón pedille responsabilidade a empresa que monta viñas ou para arreglar esas pistas. Digamos, sí. E por miña parte nada máis. Sí, dime. E Medeiros, na Rúa Outeiro, pediron que se puxeran uns badés, porque a xente que vai para San Cristóbal creo que moitos van por ali e que van bastante rápido. A limpeza dos contenedores en general, se agora son nosos, polo menos que se podan abrir, porque hai dos que nin a nós se pode botar, e despois en este veciño estiveron arreglando ali na tapia, o burato, pero os tubos siguen bloqueados ao revés, e hai un que está cerrado, o cual, cando volva a auga, vai botar todo por fora. Pues está cerrado, si veo un camión destapado. Estaba... Sí, Sí, está por al principio eso. Había un que estaba... Sí, pero que ya non se en está. principio sí. E eses tubos habíase falado, xa non había dito no seu día, que se iban a arreglar, porque se emboquillaran ao revés que non se arreglar. Entonces, cada vez que ven algo de maleza, Claro, non... atravesas. Vale. Pois, moi ben, pois se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e a disfrutar das festas.
Home, Galvarellos este ano tuveron festas, Ah, Tuveron, dices tuveron. por Claro, qué? me dieron ustedes moitos días. Pero eso lo carnaval. Les hai 5 ou 6 días que eso... Ahora en vez de nos imos ter carnaval. Nunca desaparado. Tamén. Tamén. 6, 7, 8, 9, 10. Como sempre. No. Xuntastes aí 2 días, pero como sempre. Yo 16. Tamén. Non ten que ser. Cuanto máis días, mellor. A mellor festa todos os días. Eso é verdade, con entidade. Mientras esa que nos paga, Sí. Oye, oiches, no momento que deixen de facelas, que nos respalden. oiches, pasa o que pasa aquí. É que era paga, que tal vez iso tamén é o difícil. Ahora Porque ahora as orquestas,